O sea, se quedaban 25 minutos, eso quiere decir que levabades 5 minutos aquí dentro. E se estabades acabando, mal, o sea, regular. Son funcionarios. Regular. Bueno, non ten por qué. A ver. Creo que non é un debate importante neste momento. Aquí a densidade máxica é brutal. E, por exemplo, o chan ten luces máxicas de guías que van dicindo secretaría e vai como unha flecha movéndose para adiante. Avisos en plan, alumnos de primeiro, toca vos este curso, e como unha flecha máxica indicando polo suelo. Todo como un exceso demostrando ata que niveles pode chegar a máxima. Síntome como na casa. Pasar de seguridade sin ningún tipo de dificultades, amosadeslle o papel do gremio de que estades en misión, o segurata xa vos dirixe cara á secretaría e estades dentro libres. Que queredes facer? Quero apuntarme a unha clase de follas de cálculo para xubilados. Ok? Podo fazer iso. Vai, O tipo de cousa secretaría. que facería a miña universidade. Deixámoslo aquí. Como facer? Somos todos. O do secretario, por favor. Temos que seguir a nosa misión. Vamos ao despacho da profesora Podemos preguntar de Ciudad onde está iso. Pero xa teño a folla de inscripción para a clase de cálculo. Colles esa folla en secretaría? Sí, que ben. Pois nada, imos a preguntar a ver o do mapa ou algo así, non? Non terá un plano? Preguntamos a segurata. Onde está o despacho ese? Pode lerlle o pensamento, seguramente. A ver, é un poder que teño bastante restringido e non o quero malgastar para esta tontería que ni siquiera preguntamos. Achégome o segurata. Desculpe, ten algún plano onde estén os despachos dos profesores ou algo así para as titorías, ese tipo de cousas? Pero... ¿Qué? ¿Por qué? Porque están enrollándose. No, pregúntale, o sea, pero... Pregúntale onde está o despacho da profesora de Maxia Básica. Non sería útil ter un... Bueno, é igual, sí. O despacho da profesora de Maxia Básica, ese hai varias. Ese hai varias. Cantas profesoras de Maxia Básica hai? É o meu primeiro día. Tira unha persuasión, ou un engaño, ou... Non estou intentando engañarlo. 6, máis... Que estou tirando, perdón? O que prefiras, persuasión ou engaño? Vale, pois persuasión, supoño. 9. 9. Ok. Vedes que o segurata non é músculo. É un chaval, ti sabes, de ter estudiado aquí, que esas tareas son como os que estudian becados, teñenos en un réxime de semi-esclavitude que lle fan facer este tipo de servicios. Entón, pues, basicamente é un señor pobre que está becado e estudiando aquí. Oh, vale. Mírache, porque é un rapaz novo duns 16 anos, mírache, caestelle ben, non sabes por qué, fixestelle gracia, e saca un aparatiño así. É como unha pedra tallada de obsidiana negra, con un birlibirloque dorado, pon o dedo aquí e pensa onde queres ir. Funcionou? A onde queres ir? Teño que dicilo? Home, se non Pero sei. es que pensar... Dixeste que pensara. Claro. Calade, necesito concentrarme. O despacho da profesora de Maxia Básica e non a aula de follas de cálculo. Ok. No chan, su estudiante túa, aparece unha flecha como dun GPS e vai che guiando, dache a pedra. Fantasía. ¡Qué guay! Pues xa está. Alguén quere levala? Sí. Vale. Isto é novo, isto parece maxia reciente, non estaba aquí cando te estudiabas. No, a verdad que isto debe ser unha nova actualización das últimas plans de estudios. Novo software. Pero é como maps que teño que facer o rollo para saber cara onde vai o... Sabes? Sí, vai chequeando, vale, seguindo. Ok, pois imos, non? Mirad que guai.
Temos que lle ter o fornicio, vamos. Que divertido. Avanzades, seguides a flecha, asumo. Sí. Hai que lle ter o fornicio. Fai unha tirada de salvación de sabiduría e saca 6 ou máis. 12. Ok. Mentras vas guiando, os teus pensamentos intrusivos siguen pensando nesa clase de follas de cálculo e de vez en cando a flecha pestañexa, pero consigues manter o foco para chegar a onde buscas. Estoy moi cansado. Pero, bueno, pues está. Dale, vamos. Chegades ata... Entrades nunha das torres, entrades na torre da maxia de evocación. Por un momento é intimidante entrar porque a porta está feita de lume, pero atravesades sin maior dificultade. Abandonades o hall, abandonades todo o rollo, subides un par de pisos e chegades a unha porta que, efectivamente, pon o carteliño, Rita. E abaixo, profesora de maxia básica. E un cartel como un folio mal pegado. Non molestar a próxima media hora. Debate. ¿Molestamos o non molestamos? Hai que pegar a orella. Eu creo a que eu orella. podo destrozar esta porta, tirala abaixo e entrar. Pa dentro. Me gusta. Dale. Tiro algún... Ok, dado. as portas tamén teñen unha maneta para abrir, si queres, pero si queres entrar espectacular. Gústame esta prefiro idea. destrozar. Que verdade, Xena, sempre pensas en Moi ben. despertar. Hai que crear un Tira un dado de 20 e sumas de atletismo. 8 más 5. Sobre unha porta normal non ten maior dificultade para ti. Queres rompela cas machadas, queres dar un patadón que a saque das súas bisagras, como queres? Patadón. El patadón. Patadón. Bum, sale a Bum, porta patadón, disparada tira. para adiante e a escena que vedes é unha escena Grotesca. complexa de describir para un público infantil. Son seres menores de edad calados, pero básicamente a porta dalle susto na espalda a un señor que está de rodillas e ante vos vedes a unha señora sentada sobre o seu escritorio, cara así, e a cabeza do señor empotrada contra ela, ca porta empotrada contra o señor ao mesmo tempo. Blasfemia! Non é institución pública, non pode ser. E ademais non están escoitando máis farda. A profesora está podelle a vergonza máis que a ira e está como moi colorada buscando taparse e pero non me che no cartel. E o tío vamos a ver. Que literalmente deixástelo semi-inconsciente do golpe. O sea, que casi matamos a persona porque temos que falar. Semi-inconsciente. Pero digo a profesora, non me toque, pero que... E está como buscando tamén a varita Non moi sei rápido ler. para... Eu non vivo cartel. Eu creo que a xente debería estar facendo as súas funcións, porque isto é un centro de ensino. Blasfemia! Agora a flecha sí que apunta para follas de cálculo. Tío, por que non vas a follas de cálculo un rato? Teño ganas, pero a verdade é que estábamos todos comprometidos en facer isto antes, non? Profesora Rita. Sí, Que tiñamos que falar co profesor Tú podes ir secretario? tamén a follas de cálculo. No, Cos desa misión. teño Cos desa misión. Ah, necesitamos unha misión. Levántase o señor, ten un tremendo chichón. Non podía esperar 25 minutos. É que non sabíamos cando está isto. Temos moitas cousas que facer, non podemos estar esperando ao tonto. Pero é que, Estamos facendo. mira para Rita, estábamos casi acabando, non? Joder. Sí, estamos casi. A que estas prisas, este chichón... Alguén pode... O sea, Reducir se esto. quedaban 25 minutos, eso quer dicir que levabades 5 minutos aquí dentro. E se estabades acabando, mal. O sea, regular. son funcionarios. Regular. Bueno, non ten por qué. A ver, Creo que non é un debate importante neste momento. Como vos desconcentrades, de verdade. vai co seu chichón. A ver, veña, vamos para a secretaría. Oh, Veña. está moi intimidado por vos, especialmente por ti.
O sea, por eso non hubo moita lea. O tío levantouse como medio groggy, veu a tremenda bestia parda aí, todavía ca perna levantada de ter tirado abaixo a porta e igual non é o momento de poñerme parruco. Mentres marchamos, fago ya de profesor. Gracias, perdón. Adeus. E colla varita e empeza a mover a porta para colocala de volta. Oiga, está de secretaría agora. Son o que eran na miña época, isto non pasaba, Non o sabías ti. Bueno. As cadeiras xeran. Igual non te enterabas. E pasaba Eu igual. estaba pendente de estudiar, que é o que deberíades facer vos, pero, bueno, A mí encantaría estudar. A Moi mí dispersos. En preescolar xa me dixeron que me olvidara de ir á universidade. Non era para min. Curso de alfarería tamén teñen. Non te preocupes, Xena, tes outras cualidades e todos te queremos por eso. Moitas gracias. Aínda non superei eses comentarios de preescolar. Xa, eso pode ser unha indefensión aprendida que é bastante chunga. Totalmente. Non se debería facer. Efectivamente. Indefenso, síntome eu. Bueno, ahora podes darnos a nosa misión. Levamos a secretaría, séntase detrás da súa mesa onde parece recuperar un pouco a sensación de poder que perdera despois de tremenda hostia. A ver, dadelle papel, onde pon dadelle unha misión a estes tíos. Facenda, vale, contovos. Temos un problema. Fáltanos un profesor. Non vos flipedes, non queremos que dedes clase. Pero fáltanos un profesor que foi facer un experimento dixo a zona de detrás onde está o bosque e non volveu. E claro, cando faltan alumnos, pois temos presupuesto, porque como os alumnos suelen ser fillos de ricos, pagan para que vayamos buscalos. E entón mandamos magos. Pero cando falta un profesor, aparte un profesor como este, que era un profesor eventual, bueno, pois que se perda. Asociado. Gracias. É que deixástesme. Pois podías ir á universidade, tes un don de Ti palabra. crees? Sí. A verdad que eso foi sorprendente, Xena. Podemos apuntarnos xuntos. Alfarería. Sí, turno de tarde con H ou sen H. Teño que escribilo. Con H. Vale. Con H. Ti tamén queres? E a alfarería leva H. Eu quero ir á alfarería. Na folla non está posto, pero igual está mal escrito. Oye. Bueno, tedes razón, temos que centrarnos. Logo. Eu se necesitades que chame a papá, podo pedirlle un pouco de cartos para axudarvos. No, pero No. pagamos por nós, a vos, por ir buscar ao profesor. Ah, Claro. xa. Mira que lista era. Bueno, é que eu cartos non necesito, pero entendo que vos sí, entón, pois, ok, Adáptaste. adáptome. Quen é este señor? Pois o profesor este era un profesor asociado que veu aí cousa dun mes para dar runas avanzadas. E Tontería de asignatura. Isto Martín. E dixo, teño que ir buscar uns ingredientes ao bosque. Veño mañá. Ei! Martín, o noso fiel seguidor de Marfarner. Sí, interrompístesme por algo. Chamas igual que o señor que coñecimos na carruaxe. Pode haber máis dun Martín no mundo, Igual era ese señor, eh? Como é, Martín? Estaba repeinado así para atrás. Antes estás pensando en Rubén. Non é que Rubén. Pero ti quen eres agora? O secretario ou a voz do... É que Creo que- Rubén é un gilipollas que conocemos todos. Tiña cataratas. Creo- Tiña cataratas, non? Creo que o Como os rasgo ollos. máis significativo é que tiña unha vía láctea nos ollos. Iso. Bueno, igual é... É que é receidor de Marfarner. Sabía crear Eso non churrasco é da nada. significativo. Home, pois non sei, a mí nunca me invitou o fillo de puta, pero... pode haber máis dun Martín con ollos raros no mundo, tampouco... A ver, meu, nos estás vacilando. No, a misión é moi fácil. Ir ao bosque, que está aí detrás das torres, buscarme ao Martín, ou vivo ou morto, a mí dame igual, a verdade, pero bueno. Pero terás que describirnos a Martín un pouco, polo menos. Pois vai a ser a única persona que hai dentro do bosque. Pero E non podería haber varias a Martín? pode haber varios Martínez, pero non pode haber varias persoas dentro do bosque. Efectivamente. Pero ti que sabes se hai alguén no bosque? É un secretario. É o secretario do bosque tamén.
A ver, este profesor era así atractivo, un poquinho atractivo. A ver, Porque persoas Rita dixo que atractivas, sí, pero- persoas atractivas con capa negra, con vía láctea nos ollos, non creo que haxa moitas. Digo eu. pero estás seguros de que o vistes? Queremos que nos digas como é Martín físicamente. Pois acaba de describirlo a la perfecta, é un tío moi guapo, que hasta me fixo a min dudar. O sea, que é o mesmo Martín. Ou seja, que confirmamos que é Que o bonito, a mesmo. universidade é un ambiente moi Entón, liberal. si ti E onde o deixamos? desapareceu ao chegar. Conxurou churrasco e desapareceu. Pero non ten sentido. Ao mellor se compramos churrasco volve a aparecer. Creo que o churrasco non é o importante nesta historia. No, o importante é Podo o noso Deus. teletransportarme a nosa carruaxe para ver se sigue ali. Si está a menos de 6 metros. Non podes teletransportarte tan No. lonxe. No. Non está tan cerca, non hai 9 metros. Hai máis de 9 metros. Eu tamén podo teletransportarme, pero só 5 metros. Tampouco soluciona nada. E se ides teletransportándonos. 9, máis 9, máis 9. Iso é máis rápido que andar, non? Igualmente. Pero non sei, non quero... Bueno, non o entenderías. Venga, que che explique. Pero de todas formas, o sea, Probablemente non. nos botamos días para chegar aquí. Efectivamente. Vale. Se viñemos aquí foi porque nos chamaron porque desaparecera ese señor. Efectivamente. Pero este señor viu con nós todo o camiño. Pode ser un señor distinto. Pero non acabas de decir que é o mesmo. Igual ten un gemelo. Que tamén se chama Martín. A Hai probabilidade, moi raras. a probabilidade de atopar xemelos destas características é moi baixa. Eu diría que é o mismo. Bueno, pois ide ao bosque e traemos de volta. Vamos ao bosque. Vamos ao bosque. Podedes Se heredar nada- as vosas habilidades de rastrear cousas. Eu penso que o mellor é que corte todas as árbores para poder ver o mellor, porque así queda como despexado. A mí parece excesivo, pero... É que son carballos centenarios. A violencia non sempre é a resposta, xen. Pero non é violencia, é para ver mellor, porque coas árbores non se ve ben. E logo podemos apuntarnos a un curso de carpintería para facer coas Madrid. Facemos mobles Sí. e violíns. Podemos centrarnos, por favor. Non podemos cortar en todo. A mí está me interesando ese que Uf, sinto que teño que levar o peso de todo Creo que neste equipo. vou a rastrear. un poquito. De momento estás dentro da secretaría. Sí, pero vamos ao bosque. Entón, o secretario davos un collo papel de misión que vos destes vos, davos un, donde por recuperar a Martín vivo, 100 monedas de ouro. Por recuperar a Martín morto, 85. Si non se atopa, Vale. Imos ao bosque. Vamos, ¿no? Veña. Imos. Vamos ao bosque. abandonas a secretaría. Deixamos atrás a escola máxica e encamiñámonos cara ao bosque. O primeiro que sucede cando deixades atrás estas grandes torres é que abandonades este globo de protección e ilusión que ten a universidade ao seu redor. De novo ese entaponamento de oídos. Cando mirades cara atrás, no canto desa magnífica universidade ostentosa, vedes unha vila sin máis. Nada fai imaginar o que aí dentro está acontecendo. Ante vos, un bosque escuro, cheo de néboa, amenazante, nada invita a adentrarse. Tenemos que adentrarnos nel. No. Adentrámonos. Pero parece que se me move un pouco a perna sola. Tes medo. Un pouco, sí. Sí, tengo un pouco de medo. Pois se vos tedes medo que sodes as guerreiras, Non te preocupes, eu estou aquí para protexervos. Acompáñanos a noso señor. La verdad que me siento segura con Xena ao lado, O sea, Eu estou moi tranquila, non vos preocupedes. veña. Non ías... vale, pois vais ti diante, entón. Vou eu Pues, diante, vas non diante. teño problema en ir eu diante. E se lle pasa algo, nos aquí detrás sempre. Eu polo medio, nin diante nin detrás, vale? Eu podería atrás. Todo pechar moito. Vale. Nos no medio, entón. Perfecto. Avanzades a través deste bosque nada agradable. A luz incluso parece
a mesma luz do día parece temerosa de atravesar as follas das grandes árbores que rapidamente tapan o teito celestial para vós. O ambiente húmedo e cargado e centos de cheiros distintos chegan cara a vós desde todas as direccións. Cheira a verdín, cheira a humidade, cheira a ruda, cheira a plantas silvestres. Todos olores moi fuertes, mentras ides abrindo vos camiño como podedes, a machetazos, para poder romper esas lianas que van atravesando os pequenos socos que hai entre as grandes árbores. Cada paso que dades é un éxito, non é nada agradable esta travesía que estades experimentando. Especialmente para aqueles de vos que sodes un pouco máis cufino, que non estades acostumbradas a estas vicisitudes. Eu podo poñervos uns fogos artificiais, así, para facer máis amena a viaxe. Que vos parece? Máis amena e con máis luz, non? Sí, tamén. Sí, tamén. Veña, dale. Sí. Moi ben. Que fago? Consuras uns globos de luz? Consuro. Ou queres os de algún color específico? Queres algunha fantasía no aire? De todas as cores. Moi ben. Todas as Pano de todas as cores. A medida que pasa iso, cada vez que cortan unha liana diante, sabes, cando alguén empurra unha rama e logo volve, pois vame dando na cara. Sí, os das fogos é mellor. E agora sí, podes tirar unha supervivencia. Eso iba yo. Ti tamén eres boa en eso, si queres colaborar con ela nesta empresa. 11 máis 2, 13. 5, genial. Máis 4. Maravilloso. Avanzades, o primeiro que conseguides atopar, isto conseguiu atopar Xena, é un camiño de animais. Un camiño por onde os corzos, os xabarís e demais suelen ir, o que contribuye a que a vosa travesía sexa un pouco máis agradable. Xa non tedes que ir abrindo vos camiño con tanto esforzo, xa hai unha especie de camiño que siguen os animais que vos facilita a vos poder adentrarvos en este bosque. O segundo, en colaboración volas dúas, atopades algunhas marcas e restos recentes. Vedes como no medio dunha zarza hai como un cachiño de túnica negra enganchado, vedes como hai huellas no suelo que xa parecen parcialmente borradas. Polo que sea, tedes a impresión de que alguén andivo por aquí recentemente e que de momento estades sendo capaces de seguirlle o rastro. Por que non lle pregunto a un corzo? Sí, Si viu a un señor por aquí. señor. Inusual demostración de inteligencia. Moi ben. Pregúntolle con persuasión. Van a acabar as hostias. Ok. Primeiro vamos a facer un trato con... Atopas o bosque está vivo, o bosque está moito de vida e non é complicado. No, dalle, síntete libre de amenizar a velada. O bosque está moito de vida e non costa atopar todo tipo de animais. Non parecen tampouco ter especial medo aos humanos. Atopas un corzo e vamos a facer unha tirada de trato con animais, que é este Animal Handling, para ver como de perceptivo está cara a ti o bicho. 8. 8. Salud. O bicho está desconfiado. Está desconfiado. O bicho está vendo a unha mangallona de 2,50 metros acercarse cara a él e o bicho notas que está en este punto de tensión que calquer ruido pode facelo saltar. Corzo. Viches por aquí a un señor moi fermoso con ollos de Vía Láctea? Bueno, creo que fermoso non se pode aplicar a un señor, pero Atractivo. fermoso é máis un obxecto, pero Ai, perdón. non pasa nada. Creo que Un te podes señor comer. atractivo co pelo repeinado para atrás rubio e con ollos de Vía Láctea. Víchelo por aquí. Está como moi atento ao que dis. Cando ela fala, escoitan... É un corzo, non se entende.
Non me fijei, pero pasou alguén hai uns días por este camiño, sí. Hai uns días, entón ten que estar lonxe. Non sei hasta onde foi, apertei porque daba un pouco de medo. Non sabes nada máis del? Si sigues para diante hai dous camiños, esquerda e dereita. 50-50. 50-50. Probabilidades de atopar. Non podes decirme por onde foi? Non sei máis, que vais a correndo. Vaya noso señor Malfarner. Xa marchou. Nada, di que viu fai 2 días a un señor e que non sabe onde está. Outra oportunidade perdida. Obviamente díxoche porque non confía en ti. Crees que sabe algo máis? Sí, creo que sabe algo máis, Pois pero leelle o pensamento. xa se foi. A un corpo. Non podo. Lamentablemente non falo idioma corto, pero... Se fora un dragón, un Lingua elfo, cortaria. pues sí, porque coñezo perfectamente esas linguas, pero justamente a lingua corta non podo solucionarvos a vida sempre. Podemos ver se ao principio do camiño o tipo deixou algo para indicar por onde ia ir ou así, sabes? Como cando deixas unha nota. Non sei Dicindo, por vou ao súper, volvo. Hai dous camiños. Podemos ir uns por un e outros por outro. Igual é o mellor, non? Non é o mellor. Unha voz na miña conciencia debe ser Malfarner. Dime que é mellor que non fajamos iso. Somos un equipo e temos que ir xuntas. Somos facenda, sempre xuntas. Facendas somos todos. Facendas somos todas! Facendas somos todas! Facendas somos todas! Facendas! Ahora podemos seguir facendo o que estamos facendo. Sí, facendo. Mentres toda esta Non podo conversación mandar o acontece. meu dragón a buscar o rei. Non tes un dragón, ti és un dragón. Bueno, pero Pero ti tes un o paxaro paxaro, ese sí. que teñes. Ti podes sobrevolar. No, o meu paxaro. O no. Iso é perfecto. Eu teño un servente invisible ou non visto, ou non sei como se traduce oficialmente. Podo facer iso? Podo conxuralo para que vaya polo camiño que non imos? Vale. Pero, espera, eso pode conxurarlo máis dunha vez? No. Pois gardo vai ser que nos faga falta alguén invisible. Que? Que o gardo vai ser que nos faga falta alguén invisible, no momento, sabes? Ok. Vale. ¿No? Sí. Moi ben. Durante toda esta reunión estratégica, Sí. de forma moi sigilosa, fuiches rodeados. ¿Qué? Por uns lobos. Vale. Que mentre está acontecendo esta conversación, se lanzan ao vosso ataque. Ao xerbo de McFarlane, un lobo sale dende atrás mordéndolle no cu. Escoitades ese grito desgarrador mentras morde cacha e faiche 6 puntos de daño. Joder, Joder, así, da nada. Outros 3 lobos máis salen, intentan morderche a ti, pero desafortunadamente fracasaron. A ti mordeche así na capa e jodeche un pouco, e vos as dúas estades Como fuerte. Como Cara. afortunadamente, Afortunadamente dirán, dirán así e saliron. Claro que Costas foi duras esta capa, ahora vou non consiguen non consiguen atravesar a morder. piel. E agora vamos a tirar todas as iniciativas para entrar en combate. Vai Serra de en primeira, vai Xena de segunda, Pero como que ti de... No, eu de primeira. ela sacou máis, non? 18. Ti sacaste 18. E logo. Despois vas ti, Entender allí. despois va... Párate, pero sei que 4 tiene que sumar de 3, ¿no? Sí, Pues son só 7. vale, vamos lobos, vas ti, e despois de último vai o crego. Pultur. E é Malfarner, por favor. Xena, vas de primeira. Tes 2 lobos á tua esquerda, 2 lobos á tua dereita. Un deles acaba de morderche a capa e joderche a capa que te regalou tua nai. Xa, é que é a miña capa favorita, Pero pero ti bueno. podes comprar outra, ó. Sí, pero bueno, esta que é de bordado de ouro, que me arranxa a ti. No. Compras outra. Será por cartos. Bueno, ahora collo e botolle o meu conxuro máxico a estes lobos que xa os deixo Perfecto. atontados. Cal deles queres usar? Estaría... Podo botarlle a O risa. carrito que ¿no? van os cans. A un deles. Solo a un. Sí.
O sea, podo que se ría un e todos os outros que se asusten porque estén dicindo este que lle pasa. Contalle un León. conto ao lobo. Contalle un chiste. Contalle un chiste ao lobo. Por favor, contanos o chiste da cuchara. Ahora non nos podes deixar en casa. No, é un chiste de Xena, non podo roubarlle. Pois outro, sabes outro? No, Pois daquela contense. Cedoche. no. Non sabes o chiste do home entre dos vallas? Vaya, hombre, vaya. Pero teño que contarlle, No, non fai falta. non vale con esta. Vale con dicilo. Vale. Ok, como un lobo non é tanto contar un chiste como emitir unha serie de sonidos guturales que fan que o lobo se poña patas arriba escachando cunha risa de sabueso. No. Que este mover, que este apartar un pouco os lobos, por si volven a atacar, que este facer algo máis. Ahora, os demais botolles un feitizo. Sí, hasta aí podes facer na tua ronda. Na seguinte ronda podes seguir facendo cousas. Vale, pues xa está. Pois agora vas ti. Xena. Vale. Tes as tuas machadas, tes as tuas habilidades. Que queres facer contra estes lobos que amenazan ao vosso equipo? Descuartizalos a todos. Ok, pois vamos alá. Primeiro ataques, lanzamos un dado de 20. 18. Perfecto. Daslle ao lobo que tes máis preto. E entón agora vamos a facer ver canto daño lle faz. Lanzamos este. Máis 3. 4 daños para ese lobo. 4 daños, o sea, 4 cortes. Pa, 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 pa. Queda cortado en 4 cortes. E tes unha segunda machada, vamos co segundo ostión que lle metes. E que fago? Outra vez. Este. Primeiro este de novo, a ver se lle das que segundo golpe. 11. Máis 5, daslle. Volves a darlle que a túa machada. E esta vez sí, 7 máis 3, 10. Vedes como... 10 cortes. Vedes como esta, boom, colle esas dúas machadas que son máis grandes que a súa cabeza. Iso sí. ¡Buah! Dalle ao primeiro dos lobos. Chía, dolorido, dalle ao segundo. E o segundo colle xa un dos cortes aquí polo pescozo. Decapitado. E un dos lobos xa morreu directamente dos golpes que recibeu de Xena. Demasiado gráfico. Vas, Ok, cantos lobos quedan? quedan 3. Un deles bastante sangrante xa despois da Vale, tua compañera. pois o que está sangrando, botolle susurros discordantes Ok. para torturar máis que nada. Que mala. A ver, xa que estamos aquí. Tira o daño. 5, E outro máis. 3. Ok. Vedes como despois de que a vosa compañeira Xena lle des estajos esas dentelladas ao lobo, o outro xigantón, co don da palabra, empeza como a emitir uns susurros que o lobo intenta sacudir así a cabeza, sacude a cabeza, tanto que acaba dislocando e cae ao chan. Non sei quen poder. Peña chunga. Os A dous violencia non é a lobos resposta. Eu digo xa. Non me fan caso. os dous lobos que quedan, un está tirado no chan, boca arriba, partindo as cachas, pola maxia da vosa compañeira, e o outro atacas a ti. 13 para darche. Darche, non? Sí. Ok, pois volveche a morder. E vaiche 3 daños máis. As de paso imos quedar sin compañeiro, Ándate. Paul, vas. Eu disparo co meu arco. Adiante. Ao lobo que se está rindo ou ao lobo que está mordendo o teu compañeiro? Como que está morto o compañeiro. Ok. Isto, non? 20. Natural. O sea, dous é un 20 no dado. Hostia, no, 20 máis. Pois se é un 20 no dado, eso é un éxito absoluto. Quero dicir que apuntastes tamén que destes nunha parte vital. Plus. Tiras o doble de daño do que fagas normalmente. 2, Mais, outra vez o dado. 5, 7. Mais, o que se poña aí ao ladiño, que será máis 3, non? 11, iniciative, máis 3. 10. Ok. E a túa flecha, literal, impacta entre ollo e ollo. E o lobo estaba mordéndoche. E o lobo está morto. Queda o último lobo. Ese último lobo está ríndose gracias ao consuelo da vosa compañeira. Non fixo nada, non atacou. Pero sigue vivo. É a túa rolda Pulto. E ora é cando ides comprobar o poder de Marsh Marner.
ti comeu feitizo de pelotas de lume. Ok. Tiras 3 veces o dado de 20. A primeira das pelotas dalle. A segunda das pelotas dalle tamén. Joder. A terceira das pelotas falla. Entón tiras 2 delas, tira aí os dados. Cal? De 6. De 6. Pode ser. Vale. 5. Mais outra vez máis, quedas con 2 pelotas. 5. Palmar falla! Ups. Ok, literal, vedes como fai eso e tres pelotiñas de lume salen da súa vara. 2 dan contra ese lobo que ti fixestes rir. A terceira dá contra o carballo. E o lobo tamén está morto. Pero, cando xa todo parecía seguro, ese carballo, ao que lle dou a túa última pelota de lume, lánzache un rapazo. Desafortunadamente falla, é un árbore bastante lenta. Afortunadamente, dirás. Para min, desafortunadamente, falla. É un árbore bastante lenta, víchela bien, pero parece que hai un novo inimigo no combate. Esa árbore saca cara, ollos e boca e no idioma que non falades notades que profire unha amenaza cara a vos. E volves a ir. Que queres facer? Eu diría que nos está ameazando, eh? Pero foise. No, si queres atacarlle, un momento. Podo atacarlle. Podo lanzarlle... Podo alterarme a min misma e convertirme nunha maga de máximo nivel. Non podo eso, eh? Sí, pero só alteras a túa apariencia, non os teus Ah. poderes. Podes parecer si que eres un arquimago. E... Un arquimago. Podo parecer un arquimago para acojonarlo. Ok, vedes como e adopta unha face de un mago, estilo Dumbledore, un mago con barba blanca, unha túnica que parece feita de estrelas, un pouco rechoncho, con unha mirada severa de director de escuela, e agora si queres podes tirarlle unha intimidación. E agora tirolle unha... Teño eso? Sí, pero por aquí. Tirolle unha intimidación. Entón, pues, tiras este. Vaya por Dios. Parece que fíxestelo todo ben, pero a árbore, polo que sea, non parece intimidarse ante a presencia do arquimago. Bueno. Sin embargo, é un árbore e tes 2 machadas. Sí. Cos meus amigos non se mete nadie. Entón collo as machadas e empezo a destrozar o árbore. Adiante, xa sabes como vai. Tiramos o dado de 20 primeiro. 15. É un árbol, non se move, así que daslle fácil. 15 máis que? Máis 5, 20. Daslle. O sea, doulle increíble. Daslle E agora? increíble. Tiras o dado de 12. Ese. 9 máis 3. Sigue vivo, mallastes nel, pero ainda tes outra machada máis. Esto. Outro primeiro. Outro. 7. Non se move o árbore, pero polo que sea, destes mal nun nudo e a machada resbala e esta vez este segundo golpe non lle fixo daño. E ainda así, telo a medio cortar. Esto non teño que No, tirar. porque fallaste esta vez. Vale. Garp, a tua rolda. O... O que? Como traduce isto? Látigo estrellado ou que? Non sei. Starry Wisp. Starry Wisp. Ok. Pois intento darlle con iso. Ok, 13 máis. daslle. Vale. E logo, teño que tirar un de 8, que é o de Rombo. antes. Sí. Que é este. No. Pero, non, este. Sí. Vale. Pero a pregunta é, porque teño when you hit a large o rollo de antes. Podo tumbar o árbol? Ou non, No, porque porque... o árbol é máis grande que el Arch. O árbol é huge, que é enorme. Vale. 6. 6 daños ao árbore, máis os 12 que se levaba. Moi ben. Vedes como a vosa compañeiras da... Como queres cala? Queres que sala o brillo da túa gaita mentre a tocas ou como consuras ese golpe luminoso? Non, teño un longhorn con un corno. Un corno. Pois do corno. Ok. Sopla o corno. E do corno sale con un destello de estrellas que impactan árbores, os tontille destes, e sigue percutindo mentre a árbore se vai inclinando hacia atrás.
A árbore intenta darvos a bolas dúas, que sodes que ni está facendo daño. Un par de golpes, a ti falla, a ti dache. E dache 4 daños, 4 pupas. Ves como salen dúas ramas disparadas, a túa metes así as dúas hachas cruzadas e párala sin que consiga darche, e mentre está parando esa, a ti que fostes coméndote todas as lianas polo Que camiño, claro de verdade. Metidísima con súas hachas. a ti dache. E Outra vez na cara, de feito, non? efectivamente. E vas. Como é un árbore un pouco absurdo que lle choman espiñas, non? Non? Venga, pois... que lle choman un hail of thorns. Ok, Chuvia de espiñas. O sea, 17. perfecto. E agora, tira o daño da flecha, que é un dado de 8. 6. Vale. E agora tiras un dado de 10. Como que de 8? Ese é o da oca, non? Tens que tirar o que é un rombo. Ese. Si, de ese antes, non? 2. Mais a túa destreza. E agora tens que tirar, cando lle golpeas, a túa flecha explota, enchendo o árbore de espiñas. Tira un dado de 10 agora, que é un rombo máis ese. Calquera deses dous. 7. 7 máis. Árbore infiel! Vas provar unha vez máis os poderes do meu Deus, Bafaner, coa miña Burning Hand! Sí, arrimas do árbore, fas un Kameha e saen chamas disparadas. E que lanzo aquí? O Isto. daño que te poña aí. No, ahora só o daño. É el quen se defende do teu lume. O de 6, Son 3 dados de 6. un 4, un 6 10. e un 5. E entre as túas machadazas, a túa estrela que empurra, esa nube de ese golpe que fixo máis mello a explotar esa granada de pinchos dentro e o teu lume, a árbore acaba partida Morreu. e camiño libre cara a vos. De feito, cando acaba de partir a árbore, tira as árbores que están anexas a ela e tedes entre vos un pequeno lago moi especial, por decirlo de alguna forma, porque pese a que vos entraste desde día e non levades dentro do bosque máis dunha hora, ese lago está en un claro, a lúa brilla en fase crecente e reflíctese no lago como transmitindo unha paz e unha etereidade, da igual, esa palabra non existe, da igual, que vos fai como parar un momento e respirar e tocar erva. Ademais, descubres ante vos esos dous camiños que vos anticipaba o Corzo, para a esquerda e para a dereita, rodeando o lago. Cara onde queredes ir? Coruxa, de verdad, o sea, non me esperaba isto de ti, Que de que parte estás? A que non me deixaste ir á boda de meu irmán? Bueno, é verdad, pero é porque non tiñas as plumas ben, as decentadas. Díxenche que foras ao... Díxenche que foras aí a donde tes que ir, Pero non non lle pagaches. quixeches. Non quixeches. Pois claro, desquedaron a imaxe, Coruxa.